Eso siempre tiene que quedar claro. Esta es una salamandra común, bastante abundante. Los anfibios se dividen en dos grandes grupos, que son los urodelos y los anulos. Los urodelos son, digamos, para entendernos, los anfibios con cola, ¿no? Son salamandras en tritonos. Y los anulos son los anfibios que, más conocidos, que son ras y sapos. Estos son urodelos, esta es una salamandra común. Esta es una salamandra rabilarga. Me gustaría comentar algunas cosas de esta especie. Probablemente si en Galicia tenemos que elegir una especie bandera, o sea, una especie de animal bandera que nos represente, probablemente, o sea, una das opciones es esta. Esta es una salamandra rabilarga, una Archiodorosa lusitánica. Esta especie es una auténtica xoia faunística. ¿Por qué? Porque es endémica del noroeste de la península ibérica. Galicia tiene la responsabilidad de tener un 90% y pico de los efectivos de esta especie. Esta especie solo se distribuye por Galicia, a parte más occidental de Asturias y el norte de Portugal. De todos modos, en Galicia, sobre todo en las provincias de Coruña y Lugo, están la mayor parte de los efectivos. Aquí en Arteixo atemos, en varios sitios. Además, es una especie que tiene un hábitat muy, muy específico, muy particular. Está íntimamente asociada a regatos, a ríos, normalmente en tramos medios y altos, de corriente rápida, de aguas muy oxigenadas y con vegetación abundosa de ribeira, con bosque de ribeira y con muchísima humedad ambiental, zonas muy umbrías, muy protegidas. En Arteixo tenemos, por ejemplo, pues no, la parroquia de Monteagudo aparece y la parroquia de Loureda aparece en algún regato. Es una especie extremadamente interesante. Este es un tritón ibérico. Este es una especie también que es un endemismo occidental ibérico, o sea, se distribuye por la mitad occidental de la península ibérica. Este es un tritón palmeado, es una especie que tiene una distribución más europea, similar al anterior, se diferencia en algún detalle en la cabeza, unas marcas oscuras que tiene en la cabeza. Después, este es un macho en celo, en plumaje de. En librea de celo. No verán, y entonces pues, esta especie desenrola las patas posteriores unas membranas interdigitales y este las tiene. Este es un tritón jaspeado, es una especie que tiene una distribución también amplia, europea, es el tritón más grande que tenemos aquí. Vedes que ahí, bueno, este a mi mamá, pues a cola me sale por un lado, a cabeza por otro, un bicho, pues es un macho de un tamaño bastante importante, el librea nupcial también, con esa crista dorsal tan característica que adquieren en época de cría. Nos vamos a los anuros, que son los anfibios sin cola. Esta es la rana verde, es la rana más común, se puede tapar en cualquier masa de agua, incluso tolera cierto grado de contaminación. Esta es la rana bermeja, estoy citando los nombres en castellano, no debería ser así, pero pienso que hay más probabilidades de que vos sonen a más gente. Porque los nombres galegos no hay, para anfibios, reptiles, no hay nombres oficiales establecidos. Entonces, hay, en cada zona se echaba de una manera, entonces voy a recurrir los nombres castellanos, porque es más probable que ellos son de la más gente. Esta es una rana bermeja, una rana que es bastante escasa, sobre todo en la franja costera. Esta es una rana patilarga, es un endemismo también noroccidental ibérico. Esta es una especie que vive también en ríos, en regatos de corriente rápida, aguas muy oxigenadas. Una especie también que Galicia tenga mayor parte de los efectivos ibéricos, porque es una especie que solo se distribuye por el noroeste de la península. Esta es una especie que causa muchísima simpatía, me parece hermosísima. Es una estroza, una ranita de San Antón. Es una especie que vive no en la agua, sino en la vegetación arbustiva y palustre que rodea las masas de agua. Muchos anfibios, al contrario que pensamos, no son tan acuáticos como creemos. Muchas especies son terrestres, absolutamente. Solo van a agua para criar. Para criar, efectivamente, necesitan. Volvemos a la noche de la evolución animal y necesitan un medio acuático donde se xeró a vida, ¿no? Pero muchas especies viven todo el año en tierra. Baixan a las charcas, a las zonas húmedas para criar. De hecho, en esta época. Ahora mismo están. Cuando vienen las chuvas de otoño, empieza la época de cría de anfibios masivamente, así que los terrestres abandonan las zonas forestales, las zonas agrícolas para ocupar las zonas de cría, las charcas. Este es un sapillo pintojo, una especie muy común, un sapo muy común,
Esta é unha especie moi curiosa, é o sapo partero. É unha especie que ten unha distribución bastante irregular en Galicia. É moi terrestre tamén. Ten a particularidade, e iso de feito, esa particularidade lle dá nome, de que o macho, despois de que a femia poña, realiza a posta, enreda os ovos en cordóns á súa espalda e carga con eles hasta que se produce a eclosión. Este é un sapo común, é unha especie bastante, bastante común, bastante abundante. Pode é o anfibio máis grande, pode alcanzar tamaños pois, bastante monstruosos. É unha especie moi, moi terrestre tamén, solo vai a auga para criar, de feito, nestas datas. Isto son as larvas de sapillo pintojo, nunha charca estacional, típica da especie. Hai especies que crían masas de auga grandes e permanentes. Outras especies anfibios utilizan masas de auga, puntos de auga estacionais, incluso charcas que se xeran pois, tras períodos de choiva. Esta é unha posta de rana patilarga, en Sisalde. Este é o primeiro dato de cría que tiven da especie. O sea, o primeiro dato confirmado que tiven da reproducción da especie aquí en Arteixo foi este verano, ao lago de uns moinhos de Sisalde, nunha charca periférica do río. Réptiles. Réptiles, temos, probablemente, algo máis. Eu teño registradas oito especies de réptiles. Este é un lagarto verde e negro. É unha especie tamén que se distribúe solo polo noroeste da Península Ibérica. O macho este é un macho, ten unhas cores bastante chamativas, cabeza azul, corpo amarillo, verdoso, bastante chamativo, moi, moi bonito. Unha especie ligada a matogueiras, especialmente cerca de zonas húmedas, bastante frecuente aquí. Este é un lagarto celado. Esta especie ten unha distribución europea. Aquí na costa temos distribuído. É a especie de lagarto máis grande que hai en Europa. Pode acadar os machos, hai dimorfismo sexual, os machos son máis grandes que as femias. Os machos poden acadar tamaños bastante importantes. Este é unha lagartija de bocaje. Esta é a típica especie de lagartixa que vemos pois, correteando polos muros, polos valados, etc. No verán. É moi común. Este é un eslizonte dáctilo. Este é un lución, tamén conocido como escáncer. Esta é unha especie que realmente non é unha serpe, ainda que ten as patas reducidas, a evolución reducir as patas hasta límites extremos e entón casi parece unha serpe, pero ten patas. Está máis emparentado coas lagartixas que coas serpes. Bastante frecuente en pastizais de toda a Galicia. Esta parte probablemente non lle cause simpatía a todo o mundo porque as serpes, os ofidios, son animais bastante denostados, bastante maltratados, bastante mal vistos por todos. Esta é unha culebra lisa meridional, é unha especie, como vedes, está en mar, é absolutamente inofensiva. Esta non é unha especie inofensiva, esta é unha especie peligrosa, esta é unha víbora de xeoane. En Galicia hai dúas especies de víboras. Unha é a víbora hocicuda, que se distribúe polas zonas altas da Galicia Oriental. É moi peligrosa, mortal, a picadura de víbora hocicuda, aquí non temos. Pero temos a víbora de xeoane, que se distribúe por zonas baixas de toda Galicia. É unha especie común, frecuente, e ocupa pois, zonas de matogueira, mosaicos con matogueiras con zonas agrícolas, zonas con pastizais, é unha especie que ocupa, pois, en xeral, áreas abertas con matogueiras, moi común. Realmente, na súa picadura inocula veneno, non está feito para a defensa, sino que está feito con vistas a depredación, ou seja, a depredación, a captura das presas. Se alimenta de micromamíferos que aturde con esa inoculación de unha dosis de veneno. Para o ser humano, o que dicen os expertos é que non é especialmente perigosa a picadura para un adulto. Si para unha persona pois, maior, moi anciana, para un neno ou para unha persona que estea en estado de embriaguez. Cando ven xeral, cando as defensas están debilitadas. Cierto. Esta é unha culebra de collar. Ten ese nome porque é o xuvenil, e este é un xuvenil, ten cerca no pescozo, ten unha especie de collar. É unha especie absolutamente inofensiva e hasta
simpática e xoguetona cando a manipulas. É unha especie que típicamente cando a xente, moita xente do campo a ve, pois acribilla, acaba con ela, a idea é pois matala como sexa. Non é absolutamente inofensiva, incluso é beneficiosa para a agricultura, porque se alimenta de micromamíferos. Entonces, realmente é injusto que as matemos, non? Mamíferos, a observación e a mostrarse de mamíferos é moi complicada polos hábitos que teñen, polos costumbres que teñen. Mamíferos en xeral son animais de hábitos nocturnos, son esquivos, son tímidos ante a presencia da xente, entón, pois, son moi difíciles de detectar, son moi difíciles de muestrear, difíciles de contar, etc. Aquí, pois, por lo menos, sei de 23 especies. Esta é unha especie moi representativa daqui da Arteixo, da Lontra. Vive en toda a rede hidrográfica do concello, incluso na costa. Estas, ás veces, a mellor maneira para estudiar os mamíferos, para saber se hai tal ou cual especie de mamífero, é recurrir a métodos indirectos. É o que se chama índices de presencia, que son pegadas, restos de alimentación, excrementos, etc. Estas son as típicas pegadas de Lontra. A Lontra é unha especie que vive na auga, entón evoluciona o tou con mecanismos que fagan que o seu corpo sea eficiente nese medio. Entón, desenrolou membranas interdixitais. Entón, nos sustratos blandos, marca esas membranas interdixitais. E iso é moi característico da Lontra. As pegadas de Lontra nas praias, nas beiras dos ríos, pois son moi características. Este é un esquío moi abondoso en calquera masa forestal. Ninguén os botou, a xente no campo está absolutamente convencida de que a xente, de que os ecologistas, a xunta, os de medio ambiente están soltando ou soltaron esquíos. O esquío é unha especie forestal que nos anos 70-80, hasta entonces só estaba distribuída pola Galicia Oriental. Dende os anos 70-80 experimentou unha expansión na súa distribución hacia oeste que levou a colonizar toda Galicia, todas as masas forestais de Galicia. Entón, apareceu en zonas donde non había tradicionalmente. Entón, a xente interpreta iso, de repente empeza a aparecer esta especie que non existía, non a coñecía, entón a xente o atribuía que as andan soltando. Pero realmente non é así. Esta é unha foto, bueno, de fototrampeo que me pasaron. Esta é unha xeneta, é unha especie dificilísima de ver. Inda así é común, unha especie así como fermosísima, moi similar ao gato, pero moi áxil, habita en zonas forestais. Ten unha cola moi longa e anillada, con anelas de color oscuro. Un animal moi fermoso. Este é un raposo, un zorro. Son as típicas pegadas de zorro, que son parecidas a un can pequeno, pero teñen unha característica forma elíptica. Estas son as pegadas de porco teixo, de tejón. Son as pegadas moi características, porque son unhas pegadas así como de plantiga. Son como as dun oso en miniatura. Estas pegadas son unha especie que, o mellor non esperades que fora registrada en Arteixo. Estas son de lobo ibérico. Realmente aquí nesta zona non hai, polo que digo os expertos, non hai poboacións de lobo asentadas, non hai grupos reproductores de lobo. Si ben, de vez en cando chegan lobos en dispersión, lobos inmaduros, que teñen que os científicos, os loberos, os estudiosos, chaman unha palabra moi bonita que se chaman lobos flotantes. Ses lobos que deambulan daqui a lobo en hábitats non especialmente bons, en hábitats subópticos, buscando un territorio, unha manada. Estas son indicios de presencia, excrementos e unha madriguera e restos de alimentación